todos. Quero, en primeiro lugar, agradecer a todas vos que estiñedes conectadas un xoves á primeiriña hora da mañá, pero sobre todo para responder moitas das dúbidas. Acompáñame, bueno, creo que está conectado, e tamén quero dar a benvida a Luis Otero González, o delegado do reitor para a transferencia e o emprendemento da Universidade de Santiago de Compostela. Esta vía streaming. Sí? Escoitase, sí, vale. Vía streaming, que tamén nos acompaña. A miña esquerda temos a Eva López Barrio, coordinadora do programa de Women Emprende, e a miña dereita o equipo do que estou enormemente orgullosa, sobre todo de Rosana, xefa de servicio de fomento, e a súa directora Aurora Patiño, e agora comentarei por qué, porque poucas nas administracións sabedes o importante o traballo que dá unha convocatoria destas características. O día 7 de xullo a convocatoria publicitouse a través do Diario Oficial de Galicia. O 7 de agosto pechaba con máis de 1000 solicitudes en tempo récord. O equipo da subdirección fixo un traballo récord que o día 7, estamos de enhoraboa co número 7, publicábase no Diario Oficial de Galicia a resolución da convocatoria EMEGA, que ano tras ano ten un éxito absoluto. Eu quero recoñecer non só o traballo que se fai dende a subdirección, senón o éxito que teñen as nosas emprendedoras e o traballo que están a facer diariamente para poñer o emprendemento feminino alá máis lonxe cada día. É un pouco para dar datos. Este ano estamos increcendo, como digo eu, non? Cada ano superámonos en solicitudes, en éxito, con un total de crédito da convocatoria de máis de 4,8 millóns de euros, alcanzando máis de 1000 solicitudes, concretamente 1024 solicitudes. É un pouco para centralizar en que liñas, as 3 liñas e a 4 complementaria de Concilia, alcanzamos o 58% da liña Emprende, con 211 solicitudes, o 41% na liña Activa, 149 solicitudes, e 2 na liña ITEF. E chegando tamén ao 8% nas 30 solicitudes, abarcando na liña Concilia. Por dar datos, non? Más de 800 postos de traballo creados por mulleres, por todas vós, indefinidos nesta convocatoria, e creemos tamén que nos últimos anos, se facemos un pequeno reporte do número de aposta que se fixo dende o ano 2009, estamos alcanzando os 23 millóns de euros, máis de 23 millóns de euros, para alcanzar o emprendemento femenino. Non creemos que nun programa, o programa EMEGA, que está a ter moitísimo éxito. Se nos pasamos dende o ano 2019, que estábamos en torno a 1,7 millóns de euros, e no ano 2023 estamos en 4,8 millóns de euros. Eso é un dato máis que da aposta do goberno galego polo emprendemento femenino. Pero non só no importe económico, que tamén é importante, sino tamén no número de concesións que se leva dando en datos que temos hasta dende o 2009 ata o día de agora, en torno a 1800 concesións para mulleres de emprendemento feminino, pero o máis importante, non? Que eu creo que é o relevante, de alcanzar máis de 3.500 empregos novos na área de emprendemento feminino. Eu creo que é unha noraboa para todas vós, para as que nos estades a seguindo, por pedir esta axuda, tamén polo traballo que se está a desenvolver dende a súa dirección e o apoio que lle están a dar dende a Universidade de Santiago de Compostela. Eu simplemente quedades nas mellores mans, co todo o servicio para todas as dúbidas que vos xurdan. Dende logo, mellor acompañadas non vales poder estar con Rosana, con Aurora e con Eva, así que quedando sempre a disposición, e sobre todo, e agora que nos acompaña, quero poñela aquí, ven por aquí, vos aquí. Estaba conectada, perdona. Claro, como solo se te veía de ti, pues non sabía. Bueno, acompáñanos, que tamén quería, creo que para poñer. Acompáñame a un poquito más. Claro que ¿Sí? ¿Así? Sí, perfecto. Bueno, estos son os problemas do directo, vale. Acompáñame, eu quería que estuvera con nós a directora xeral de Emprendemento. Creo que a parte fundamental non só destas axudas que están a ter moitísimo éxito, senón que se sigan enfocando a través dun
Bueno, pois dun vehículo que se acaba de implantar, digo vehículo que agora entenderedes por que o menciono así, unha parte fundamental de todo o que se está a traballar dentro da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade. O éxito que está a ter a iniciativa e a convocatoria de emprendemento feminino, máis denominada Programa EMEGA, nos últimos anos, acabo de dar os datos que son, eu creo que, máis que satisfactorios, pero queremos seguir mellorando. De aí que me acompañe, eu quero dar as gracias na presencia da Directora Xeral de Emprendemento, a Mar Gardao, porque ten un papel fundamental neste ámbito, non só complementar as axudas de emprendemento feminino e tamén a través dos polos de emprendemento. Eu quero darlle a palabra para que nos explique un pouquiño máis e para que todas vos sepedes de que se trata, acaba de implementarse fai moi pouquiño e creo que coas unha breve descripción Marga nos podrá vos asesorar na importancia que teñen os polos de emprendemento que vai a ser complementario a este programa. Estas son as axudas, pero vamos ter esa titorización gratuita e Marga, todo teu que o vas a explicar moito mellor que a mí. Bueno, moitas grazas, Secretaria Xeral de Igualdade, compañeras da Consellería de Emprego, Eva. Bueno, primeiro, parabéns polo programa, que levades traballando moito tempo nesta iniciativa e os datos son os que reflicten un pouco o éxito do programa. A Dirección Xeral de Emprendemento estamos aquí desde o ano pasado, co objetivo de poñer en marcha estes polos de emprendemento que onte inaugurouse o último espazo en Melide, e o objetivo destes polos é dar a coñecer todas as axudas de emprendemento, coordinar as políticas de emprendemento da Xunta de Galicia en territorios, que se ten que fixar pola acción e dar servizo de acompañamento e tutorización a calquera persoa emprendedora que teña unha idea coa posta co acompañamento o que estades facendo de forma máis coordinada a nivel de emprendemento femenino, pero en todo o territorio. Evidentemente, o emprendemento, hai moitas formas de emprender, autónomos, economía social é para nós moi importante tamén nesta consellería, porque consideramos que é unha maneira xurídica de fixar población de territorio co todas as formas xurídicas que ten en marcha a economía social. E polo de pronto temos 11 polos, co objetivo de abrir 15, vale? Este mes abriremos tamén o de Porriño e convidamos vos a todas a participar nesta rede que a finalidade é dar asesoramento. Eu xa sei que moitas das megas están vindo aos nosos polos, no polo de Sillegas, ou se estamos traballando Alcoma un pouco máis informal, empezamos a traballar de forma máis informal cos programas de emprendemento en xeral, estamos traballando tamén que se vades cos DDRs nos territorios, cos GALP, no caso das zonas onde teñen costa, cos axentes de desenvolvemento local dos concellos, con todas as xentes de emprendemento un pouco de titorizar, danos a saber e facer rede. Esta rede que tedes vos tan importante de emprendemento femenino, queremos estendela no territorio, que se dean a coñecer todas as ideas emprendedoras en territorio e poder aportar e facer networking e por tanto os invito a coñecernos e facer cousas con nós e traballar todos arrear todos polo emprendemento coa parte feminina, lóxicamente na punta de lanza. De feito, os datos que reflicten en xeral son as mulleres son as que máis emprenden, os datos son o informe ben que se presentará o próximo lunes. Os últimos datos non vamos a avanzalo porque senón non se van a conta, pero sí que o emprendemento femenino é un dato que está crecendo, está extendendo, por lo tanto hay que seguir apoyando. A maiores tamén temos todas as líneas de emprendemento das EMEGAS, porque as EMEGAS temos estas convocatorias, pero sí que se están presentando a outra tipo de convocatorias como a TR860 de inversión, a BE, a idea é ter unha visión complementaria de todo o emprendemento e que as persoas as EMEGAS que poidan seguir consolidando os seus proxectos con outro tipo de axudas. Sexan estas, sexan algunhas que sexan dos bonos de evasión de IGAP, de BDGAI, que sexan, axudar durante todo o procedimento de implantación, inicio e consolidación do proxecto empresarial. Moitas grazas e continuade que vos estamos contando a axuda de Mega e aquí estamos para o que consideredes. Nada, moitas gracias, Marga. Simplemente era un poquinho para informar exactamente os datos que temos a nivel de emprendemento femenino, pero tendo a parte fundamental da Dirección Xeral de Emprendemento dentro desta consellería un pouco para complementarvos. Esta axuda é primordial para dar os primeiros pasos, pero eu creo que os polos de emprendemento vamos a seguir axudando para outro tipo de axudas que haxa dentro da Dirección Xeral de Emprendemento, dentro das axudas que hai
dende a Secretaría Xeral de Empleo Autónomo, dentro do IGAPE, dentro de GAIN. Por iso creemos que é algo complementario a esta axuda e que vos pode axudar nun futuro a seguir medrando dentro do vosso negocio. Así que moitísimas gracias a Marga por acompañarnos no día de hoxe e quedades, como decíamos anteriormente, co mellor equipo, con Rosana, con Aurora e con Eva para solucionar todas aquelas inquedanzas e problemas que tedes a hora de presentar. Moi importante que ese 17 de novembro teñades todo xustificado e nada, quedamos a vosa disposición. Moitas gracias, Secretaria Xeral de Igualdade. Bueno, pois, para pechar esta benvida e presentación do programa EMEGA, damoslle paso ao delegado do rector para a transferencia do emprendemento da Universidade de Santiago de Compostela, o profesor Luis Otero González. Pois quero expresar en primeiro lugar o noso agradecemento que a Consellería teña contado con nós, en particular en área de la transferencia a emprendemento, baixo que realmente, bueno, pues, é dentro do paraguas de Woman Emprende, donde vimos participando xa mediante a avaliación do programa, a titorización e tamén a organización dos encontros EMEGA. Que estemos aquí como universidade, pois penso que non é unha casualidade. A Universidade de Santiago ten realmente un historial importante en termos de fomento do emprendemento, e en particular dentro, o sea, donde destacaríamos pues, programas como Explorer, como programa Argos, e incluso programas abertos. O Explorer está aberto tamén a que avaliar os vosas accións de emprendemento, inda que non sexades membros da universidade, non? Pero destacaríamos en particular eses programas de impulso ao emprendemento feminino, donde pues, está o programa Innovatia, que quedou en segundo lugar nos Premios Europeos de Promoción Empresarial en 2022, e tamén este programa EMEGA, no que colaboramos e no que nos sentimos realmente, sentímoslo como propio. De feito, estamos especialmente satisfeitos por participar nel, porque promove os obxectivos que realmente están moi aliñados co que cos nosos da propia Universidade de Santiago, non? En concreto, pois ese, o emprendemento feminino, a igualdade, o desenvolvemento rural ou a conciliación entre a vida laboral e persoal, non? E tamén desde un punto de vista de obxectivos de desenvolvemento sostible, tamén pensamos que a través do programa EMEGA se contribúe a crear unha economía pois eso, máis sustentable, con o impacto no DS5 que promove a igualdade de xénero ou no obxectivo 16 que promove unha sociedade máis xusta e inclusiva. Ou tamén o obxectivo 8 que é o crecemento económico sustentable, non? E como xa dicía fai un momento a Secretaria de Igualdade, o éxito do propio programa pois dan fe os datos, non? Os datos históricos que temos, pois eso, os datos que teño son de en torno a 23 millóns investidos desde 2009, máis de 1.800 axudas, as que se van a incorporar este ano outros preto de 5 millóns de euros, e que, sobre todo eso, que teñen axudado a consolidar 3.500 postos de traballo e outros 800 coas axudas é o que se prevé para este ano, non? Pero, marxen deso, eu penso que é moi interesante como está distribuído despois o impacto que ten a nivel territorial. Collendo os datos do ano 2022, por exemplo, o 36% dos fondos destináronse a proxectos que se emprenden en ámbito rural das provincias de Lugo e Ourense, non? En este sentido, estas axudas están contribuindo a dinamizar o rural e tamén a reducir o propio despoboamento que se está producindo, como todos sabemos, non? Inda así, creo que o máis suliñable de todo isto sería que deste programa, ao final, o éxito a quen lle temos que agradecer, sen dúbida, o éxito deste programa é a vos, a todas as mulleres que estades emprendendo un negocio, que estades dispostas a loitar por sacar adiante esa empresa, porque sen vos este proxecto estaría baleiro, o sea, non, por tanto, queremos recoñecer ese esforzo que facedes, a ilusión coa que o desempeñades e coa que levades adiante as vosas iniciativas, non? E despois, o programa EMEGA en si mesmo, posiblemente, os cartos, podemos pensar que é o que máis importa, pero realmente o que consideramos desde a universidade é que unha das maiores fortalezas do propio programa é o networking que se xera, é dicir, que esa rede que xa se ten tecido durante todos estes anos
que, como todos sabemos, o networking é responsable de ter efectos dentro das empresas que poden levar a incrementar tanto as súas vendas pois hasta un 50%, din algúns estudios, ou a reducir os custos. Entón, aí é onde radica esa fortaleza que hai que aproveitar e por eso os animo a que vos axudedes unhas a outras nestas edicións ou ben noutras, porque sempre encontraredes unha mentoría especializada de outras edicións en negocios similares aos que estades desenvolvendo, non? E a eso se vai a unir, penso que pode aumentar, creo que unha boa idea, xa como adiantou fai un momentiño a directora xeral de emprendemento, a rede de polos. Creo que é unha necesidade de Galicia do territorio, é dicir, ese apoio nas etapas temperás, as empresas en asesoramento é outro dos elementos que pode incidir de forma relevante no éxito das empresas. Por eso, aproveitade as dúbidas que teñades cando en termos de financiamento, de modelo de negocio, de búsqueda de socios ou que sexa, ou de información de mercado, pois aproveitade aos polos de desenvolvemento onde hai persoas especializadas que vos poden axudar ou redirixir aos servicios correspondentes, non? Entón, dende a universidade non hai dúbida que temos que estar en proxectos como este, desta natureza, que permiten lograr realmente unha sociedade máis xusta e igualitaria, a partir dende a base do emprendemento, non? Entón, xa por último, quero agradecer de novo, esa invitación que nos fixo a Consellería, en particular a Secretaría de Igualdade, para participar na presentación da SEMEGA e tamén o traballo desenvolto por a área de transferencia e valorización. Aquí quería personalizar en Eva López e tamén en Sabela, que é realmente a través do seu esforzo como logramos que a universidade participe e ao final poda contribuir aos obxectivos do EMEGA. Nada máis, pola miña parte, moitas grazas de novo pola invitación e moita sorte coas empresas, a todas as participantes no programa EMEGA. Moitas gracias, profesor Luis Otero. Bueno, agradecer de novo á Secretaria Xeral de Igualdade e ao todo o seu equipo, o equipo da Consellería de Promoción do Emprego e da Igualdade, pois por permitirnos traballar ao vosso lado, aprender de vos e ofrecer ás emprendedoras que hoxe estades aquí hoxe conectadas, porque sabemos que xa estades moitas a outro lado da Cámara, expectantes por esta segunda parte do evento, que é realmente a resolución das axudas do programa EMEGA. Decir que tamén tedes na canle de YouTube, aparte de poder seguir este evento, tedes habilitado un chat para poder ir trasladando todas as preguntas que según vayamos explicando, pois na segunda parte desta resolución das axudas daremos resposta unha por unha de forma axeitada. En primeiro lugar, quero lle dar a palabra a subdirectora xeral de Promoción da Igualdade da Secretaría Xeral de Igualdade, a doña Aurora Patiño do Val. Moitas grazas, Eva, moitas grazas á Secretaria Xeral de Igualdade, moitas grazas á Directora Xeral de Emprendemento e, sobre todo, moitísimas grazas ao equipo da Secretaría Xeral de Igualdade, a Rosana e a José Manuel Rodríguez Bustelo, Rosana Gelago e José Manuel, que son os que están, as persoas que están detrás de toda esta análise e de todo este traballo. Sobre todo, é un día importante para todas vos. Este ano, outra vez, estamos facendo melloras de cara á incorporación e igualdade de condicións ao mercado laboral das mulleres. Lembremos que o programa EMEGA é un programa da Secretaría Xeral de Igualdade para conseguir a igualdade tamén no mercado laboral, para que a inserción laboral, a profesionalización, para rachar con todas as fendas de xénero existentes, tanto a nivel de ocupación, a nivel de desemprego, a nivel de datos que aínda persisten, ás veces, de condicións laborais peores que os homes, se decidiu promover este emprendemento femenino cara a paliar como unha medida directa de apoio á igualdade entre mulleres e homes. Entón, creo que hoxe sodes vos, as emprendedoras, as que temos que agradecer este esforzo por facer unha sociedade, unha Galicia máis próspera, pero sobre todo
máis igualitaria. Aquí na Secretaría Xeral de Igualdade, na Subdirección Xeral de Promoción da Igualdade, non podemos deixar tamén de dicir o importante que representa este programa EMEGA para a Secretaría Xeral, para a Xunta de Galicia, pero tamén que está enmarcado dunha forma relevante dentro do programa operativo do Fondo Social Europeo Plus de Galicia. Neste caso xa estamos nun período novo que é o 2021-2027. Forma parte este programa dos fondos estruturais que recibe Galicia para conseguir unha mellora no ámbito das persoas, no ámbito do emprego, no ámbito de favorecer a igualdade no ámbito laboral. Entón, tamén quería comentar que o programa EMEGA é como un programa ao que temos unha especial dedicación, como dicía, moito mellor explicado que a min, a Secretaria Xeral de Igualdade, ano tras ano intentamos poñer aí para que todas as persoas, as mulleres que teñamos unha idea emprendedora, poidamos, polo menos, facer ese comenzo que pode ser o seu proxecto vital, o seu proxecto. Temos tamén esa posibilidade de que cada ano intentamos incrementar o importe destinado ás subvencións. É certo que se percibe como ao longo dos últimos anos, tamén grazas ao apoio do Fondo Social Europeo, no que ten datos moi relevantes e que se fixeron varias avaliacións deste programa e teñen unos datos satisfactorios grazas a todas vos que estades hoxe aí e as de todos estes anos, pois imos incrementando esas achegas para poder ofrecer máis apoios. Tamén quería dicir que a Secretaría Xeral de Igualdade neste momento, ademais do programa EMEGA para favorecer a igualdade no mercado do traballo das mulleres na sociedade galega, tamén como tamén se aprecia dentro dunha das liñas do programa EMEGA, que é unha liña complementaria ás outras tipoloxías de proxectos que son apoiados co programa EMEGA, é a liña Concilia. É unha liña moi importante, no EMEGA ten unha significatividade importante, foi das primeiras subvencións nas que, cando se fala dun proxecto empresarial, se pensa á vez que cando apoiamos o traballo das mulleres e tamén dos homes, non podemos deixar de esquecer as dificultades que existen aínda no ámbito da conciliación e tamén sempre apoiando e favorecendo unha conciliación que sexa corresponsable, que conciliar, coidar as persoas menores, aos nosos fillos, fillas ou menores que temos a cargo e as persoas maiores, ten que ser unha cousa de mulleres e de homes e de mulleres. Entón, na Secretaría Xeral de Igualdade temos esta liña Concilia que ten unha significatividade no noso programa Emprende, no noso programa EMEGA, pero ademais temos un segundo plan de benestar laboral, conciliación e corresponsabilidade no que achegamos outras líneas de subvencións para favorecer a conciliación, tanto as entidades locais de Galicia, as asociacións de pais e nais e de familias de Galicia dos centros educativos, a través de entidades de iniciativa social, a través de federacións de mulleres, nas que queremos apoiar que haxa verdadeiras posibilidades e que cada vez haxa menos impedimentos a que, cando unha muller quere emprender, non se atope sempre coa dificultade de que se ten fillos ou fillas ou ten persoas maiores ao seu cargo non poida facer realidade o seu sono. Aquí estamos falando moitas veces, cando escoitamos as EMEGAs, tivemos a ocasión de escoitalas fai 2 días nesta mesma sala, e o máis bonito que eu creo que me quedo, e é unha riqueza escoitalas, é que están realizando o seu sono e que de sonos e de ideas que tedes vos, así se fai que a Galicia sexa máis próspera.
Entón, eu creo que de datos eu non teño moito máis que dicir porque están super ben explicados por todas as persoas que participaron antes. Para nós sí que é un orgullo para o noso equipo dicir que sí, que este ano pois outra vez subimos e como que ano tras ano imos incrementando ese máximo, non? Oxalá que o ano que ven continuemos así, pero efectivamente o éxito da Secretaría Xeral de Igualdade neste caso, da Consellería de Emprego e Igualdade, cando explicábamos que é unha fortuna tamén contar con outros apoios, con estes outros apoios que son complementarios, claro que sí, a Emega, vou dicir que é grazas a que sigue existindo unha gran expectativa pola vosa parte, que tedes sonos, que tedes ilusións e que sobre todo tedes a forza, o talento e a valentía de facer unha cousa tan difícil como emprender. Eu vos dou as grazas de verdade, as persoas todas que estades hoxe aquí, saíron, como comentaba a Secretaria Xeral de Igualdade, Sandra Vázquez Domínguez, un total de 362 persoas emprendedoras que recibiron axuda directa, pero con esas 362 axudas conseguimos moito máis que o importante, e o efecto multiplicador. Por que? Porque moitas de vos tedes a valentía, ademais, de ter contratadas tamén a mulleres para que vos acompañen neste proxecto empresarial. Entón, este ano temos un dato pois redondo, porque son 800 as mulleres que se están beneficiando pola creación dun novo emprego ou tamén polo mantemento do seu emprego. Porque, como se comentaba, o programa Emega pensamos que ten como varias fases ou como varios apoios. O que é o novo emprendemento, que se chama Línea Emprende. Temos o apoio a aqueles emprendementos que logo de varios anos necesitan un reforzo, que se chama Línea Activa. E temos ese emprendemento, bueno, como máis tecnolóxico, máis científico, porque as mulleres tamén temos o terceiro programa Muller e Ciencia na Secretaría Xeral de Igualdade, tamén somos fortes no ámbito científico e tecnolóxico, e esa tipoloxía se chama ITEF. Ademais, como dicíamos, complementada coa Concilia, pois a través de todo temos ese dato tan redondo. 800 mulleres neste momento podemos dicir que están sendo beneficiadas polo programa Emega da Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade deste ano, con unha concesión que supera os 4.800.000 euros este ano. Grazas a todas vos, e agora o máis importante, facede preguntas, consultade, porque aquí, sobre todo a miña compañeira, vai a axudar e vai a explicar todo, e, bueno, un pouco todo o equipo, sabedes que podedes contactar con nós en calquera momento e estamos a vosa disposición. Somos un servizo público e queremos apoiarvos de verdade. Moitas grazas. Moitas gracias, Aurora. Bueno, pois ahora vamos dar paso á segunda parte. Facemos un breve descanso de un segundo para recolocar a mesa. Xa está aquí Rosana con toda a documentación para amosar anexo por anexo, e pola miña parte tamén amosar o que é a tutorización e a mentorización desta convocatoria Emega 2023. Moitas gracias.
Bueno, pois retomamos este evento informativo EMEGA 2023. Estamos na mesa Aurora Patiño Doval, subdirectora xeral de Promoción da Igualdade da Secretaría Xeral de Igualdade, que vos acaba de dar unhas palabras. Ao meu lado está Rosana Allo Lago, xefa do Servicio de Fomento da Secretaría Xeral de Igualdade, e eu mesma, que xa me coñecedes por os correos distintas chamadas que moitas de vos me debades feito. Bueno, entramos na parte de presentación da documentación e tamén presentación do que é a titorización. Xa vedes na benvida que tedes distintas ferramentas nas que nos podemos apoiar, pero agora vamos centrarnos nese 17 de novembro que temos que ter a documentación ben presentada. Bueno, pois de paso, dicirvos un pouco en que vai transcurrir esta mañá. Bueno, xa fixemos a inauguración, eu falarei moi brevemente do que é a titorización e o asesoramento por parte da Universidade de Santiago, pero creo que xa quedou de sobra dito, e a parte importante que é esa parte de como presentar a documentación e como xustificar correctamente as axudas. E ao final, bueno, podemos, a pena que non estamos en persona, que sería moito máis agradable, pero así tamén podemos chegar a máis xente e falaremos algo de bo modelo para a economía das mulleres en Galicia. Bueno, xa coñecedes o DOGA, xa sabedes que son axudas da Secretaría Xeral de Igualdade que incentiva as mulleres emprendedoras e que nesta convocatoria vos podestedes presentar a calquera das liñas Emprende, Activa e ITEF, e todas elas levan acompañamento, asesoramento e tutorización que promove a Secretaría Xeral da Igualdade, pois para que as vosas empresas se consoliden, non só sexa a axuda económica, senón que tamén sexa ese acompañamento e tamén cos polos de emprendemento que hai por Galicia. Esta tutorización facémola desde Woman Emprende da Universidade de Santiago e, bueno, pois aquí estamos para que formedes parte desta comunidade EMEGA. De feito, se notades na presentación, na inauguración, vos chaman EMEGAs. É así un término un pouco curioso, pero, bueno, xa son 26 anos de convocatoria EMEGA, xa hai recorrido suficiente e exemplos moi bons de todas vos para esta denominación e este orgullo de pertenencia a este movimento EMEGA. Bueno, que pinta a Universidade aquí? Bueno, pois nós temos tamén moitos anos de experiencia vendo o que é a perspectiva de xénero no emprendemento. Creamos no ano 2006 o programa Woman Emprende, no 2011 se creou a marca Innovatia 8.3, que é un modelo a nivel nacional, pero, bueno, non vamos aquí dar leccións nin clases de aula, senón simplemente que gracias a vos, a coñecer as emprendedoras e as emprendedoras de Galicia, fomos aprendendo e reforzando o contido académico do que é realmente o emprendemento das mulleres e, sobre todo, que é traballar con perspectiva de xénero. Volvendo á axuda, dándolle paso xa a Rosana e a Aurora Patiño, e ao mesmo tempo recordarvos que tedes un chat que está a compañeira nosa Laura ao frente do chat para trasladar as preguntas despois de que se expliquen todos os anexos, retomar as 4 liñas que xa coñecedes: a Emprende para iniciar, a Activa para reactivar as empresas, a ITEF de carácter máis innovador, científico, base tecnolóxica, e todas elas que poden ser complementarias da liña Concilia da que falou a subdirectora Aurora Patiño. Incompatibilidade, Rosana, xa che dou a palabra, están aí sinaladas, e a primeira, que son incompatibles entre sí, eso seguro que a saben xa as compañeiras, as beneficiarias, as EMEGAs, pero compatibles ca axuda a Concilia. Rosana. Hola, bons días. Sí, a ver, moitas de vos xa vistedes na resolución da concesión que hai unha que estades condicionadas, como tendes xa concedidas axudas previamente que son incompatibles co programa EMEGA, pois axudas tipo de promoción de emprego autónomo, a concesión do EMEGA está condicionada a que presentedes a renuncia a esa axuda incompatible. En o caso de que xa teñades percibidos fondos desa axuda, tamén tendes que acreditar que os tendes reintegrado. Moitas de vos estamos vendo nestes casos que a concesión do EMEGA está condicionada a esta renuncia previa do programa de promoción de emprego autónomo, ou tamén é incompatible a axuda de nova oportunidade, estades condicionadas e estades solicitando o anticipo. Non podemos tramitar o pago do anticipo do EMEGA mentres non teñades acreditado que xa renunciastes a esa axuda incompatible. Iso quería deixar claro. Entón, para todas vos, é incompatible a axuda de promoción de emprego autónomo,
é incompatible a axuda de nova oportunidade, son incompatibles as traballadoras subvencionadas, as traballadoras por conta allea subvencionadas polo programa EMEGA non poden estar subvencionadas por outras axudas, sexa da Consellería de Traballo, de Promoción de Emprego e de Igualdade, sexa de algún programa, dunha subvención das deputacións provinciais, que tamén as hai. Entón, tende claro que o mesmo posto de traballo non pode estar subvencionado dúas veces, digamos, vale? Entón, Perdón, Rosana, onde había algunha pregunta sobre o tema de retorno? Emigrante, si hai unha axuda tamén da Secretaría Xeral de Migración, que tamén é incompatible a axuda para emigrantes retornados que emprenden. Entón, esa tamén é incompatible co programa EMEGA, vale? Entón, que quede claro que a todas aquelas que xa na resolución de concesión do EMEGA estades condicionadas a acreditar a renuncia a eses outros procedementos, a esas outras axudas recibidas ou xa percibidas e que son incompatibles, para poder continuar co programa EMEGA tendes que acreditar que tendes renunciado a esas axudas previas. Entón, eso que quede claro, non podemos tramitar nin o pago do anticipo do EMEGA mentres non quede acreditada esa renuncia e ese reintegro dos fondos recibidos, vale? Bueno, eu creo que quedou ben claro, seguro que son preguntas que despois tamén se poden facer. Bueno, aquí están as 4 axudas, os importes que xa as coñecen, porque agora xa están na lista de beneficiarias. Se vos parece, pois Rosana, pasamos a documentación, que é a parte central do evento de hoxe. O prazo límite para presentar a documentación é o 17 de novembro. O 17 incluído? Incluído, o 17 incluído. Aquí tamén quería facer unha aclaración. A ver, o 17 de novembro é a data límite para presentar a documentación xustificativa, pero non vos preocupedes se falta algún documento ou está mal presentado, que se vos vai a requerir. O que é importantísimo, e sí que non ten volta atrás, é que o 17 de novembro é a data límite para dar de alta ás traballadoras por conta allea que vos comprometestedes a contratar. Moitas das traballadoras por conta allea que se vos subvencionan xa están contratadas na vosa empresa, pero hai casos nos que vos comprometestedes a crear un novo posto de traballo. Entón, a creación dese novo posto de traballo, ou seja, o contrato de traballo e a alta na Seguridade Social desa traballadora, como máximo, ten que estar realizado o 17 de novembro. Si se fai posteriormente, ese posto de traballo non se vai a poder ter en conta para o EMEGA, e ao mellor eso supón a perda total da axuda EMEGA. O sea, máis que a documentación, quero que teñades claro que isto é o máis importante. Vale? Sí. Está claro, porque ao final o Fondo Social Europeo tamén financia unha axuda ao emprego, e o compromiso do emprego ese que dá tamén puntos, non? Claro, o número de postos de traballo que vinculadas á axuda, por un lado, puntúase na valoración das solicitudes e, por outro lado, tamén vai incorporado no importe da concesión. Entón, insisto, é importante que o 17 de novembro, como máximo, as traballadoras por conta allea que se vos subvencionan e que vos dixéstedes que ibades a realizar esa contratación, que estea realizada como máximo o 17 de novembro. Queda claro, aparte que hai moitas en lista de espera, que claro, esta puntuación influye en que máis puntos, menos puntos, claro. Tamén se vedes que tanto as traballadoras que xa formaban parte da empresa cando formulaste desa solicitude ou na solicitude dixéstedes que ibades a realizar unha contratación ou dúas, se vedes que houbo cambios ou que non ides a poder realizar esas contratacións, é mellor que non lo comuniquedes para poder volver a avaliar a vosa solicitude, ver se coa puntuación resultante de descontar eses puntos por eses postos de traballo que non se van a xustificar, ver se quedades dentro e, no caso de quedar dentro, cal sería o importe da axuda que vos correspondería. Pero iso é importante que o comuniquedes xa.
para despois non levar sustos. É un tema importante este, porque dices, bueno, me comprometo a contratar estas personas, esa persona pode fallar, pode surdir calquera circunstancia, pero iso influiu na puntuación que recibistedes. E entonces sí que, ante toda dúbida, o mellor é unha boa comunicación, comunicar todo. Bueno, avanzamos, se quere, Rosana, vamos vendo un pouco os anexos tamén que hai que cubrir, e a documentación que, bueno, pois que lle preocupará as mulleres que están ahora conectadas. Vale. Mira, aquí vou a... Bueno, a ver, para todas as beneficiarias, o sea, todas tendes que presentar o anexo 8, que é a solicitude de pagamento, o anexo 3, que é unha declaración actualizada de axudas. No caso das socias, das sociedades civís, das comunidades de bens ou das entidades en personalidade xurídica, a maiores do anexo 3 da propia sociedade civil ou da comunidade de bens ou da entidades en personalidade xurídica, a maiores tendes que presentar un anexo 3 bis coa declaración de axudas de cada unha das socias a título persoal, a título individual, vale? Despois, todas tendes, podes avanzar un poquinho, porque aquí alterei un pouco. Tú vai me dicindo. Dalle para diante. Isto. Todas tamén tendes que presentar unhas fotos na que se vexa que tendes exposto no negocio o cartel que informa de que estas axudas están financiadas co Fondo Social Europeo. Este cartel, que creo xa o coñecedes, está publicado na página web da Secretaría Xeral da Igualdade, e este cartel en tamaño A3 ten que estar exposto durante os 18 meses do período de permanencia. E agora, na fase de xustificación, tendes que presentar unhas fotos nas que se vexa que está exposto. Non é sacarlle unha foto ao cartel e que só vexamos o cartel, non. É ver que unha foto panorámica, digamos, na que vexamos, na que se comprobe que o cartel está exposto no vosso negocio, vale? Moitas non encontran onde descargarse o cartel. Pois que nos chamen ou... Eu podo tamén mandarles... Ou mandarlle por correo electrónico, vale, o enlace. Pero a 3 é importante, porque a 3 non é folio. Non, é tamaño A3, eso é o que establece a normativa europea. É forma horizontal. Claro. É que o cartel non o tendes que manipular para nada, e imprimilo e xa está. E xa está, vale. Despois, todas tamén tendes que presentar a folla individualizada de recollida de datos. Está máis así, a seguinte. É así. Tanto das promotoras como das traballadoras por conta allea que se subvencionen, vale? Tendes que presentar unha folla individualizada de recollida de datos, cada unha ao seu nome, e cada unha ten que asinar a súa propia folla, vale? E por este lado, esta é a documentación común a todas as liñas e a todas as beneficiarias. A maiores, para aquelas que se vos subvencionaron tamén postos por conta allea, tendes que presentar o anexo 9, que aí é onde relacionades as traballadoras por conta allea que presentades para a xustificación. Tendes que presentar os contratos de traballo desas traballadoras. Os contratos de traballo teñen que ser indefinidos. No caso de que sexan contratos a xornada parcial non pode ser inferior ao 50%. No caso de que sexan traballadoras fixas descontinuas, teñen que traballar, digamos, 10 meses ao ano, o sea, se traballan 9 meses, non cumpren os requisitos, o sea, tendemos que asegurar que efectivamente traballan o período de actividade na empresa é de 10 meses ao ano, vale? Tendes que presentar tamén o informe de vida laboral da empresa actualizado á data de que presentedes. E no caso de que algunha de vos fixese valer na súa solicitude que tiña contratada a unha muller con discapacidade, pois agora tendes que xustificar ese grado de discapacidade mediante o certificado, ou se presenta o certificado emitido pola Xunta de Galicia no que se recolle no que acreditativo desa discapacidade, ou se non presentades o anexo 9 bis asinado pola propia traballadora para que nós poidamos realizar automáticamente esa consulta, vale? Despois, para as que tendes concedida tamén a liña Concilia na modalidade de acordo de conciliación,
Si xa o presentachedes na fase de solicitude, agora xa non o tendes que volver a presentar, pero aquelas que na fase de solicitude presentáchedes unha memoria, agora tendes que presentar ese acordo de conciliación asinada pola empresaria, pola empresa e por todo o persoal da empresa. Por todo o persoal da empresa, insisto, non só por as traballadoras que se vos subvencionan, senón por toda a plantilla da empresa, vale? E despois tamén, as que tendes concedida a liña Concilia pola modalidade de acordos de teletraballo, pasa o mesmo, se xa os presentachedes en fase de solicitude, xa non os tendes que volver a presentar. Pero se na fase de solicitude presentachedes unha memoria, agora tendes que presentar eses acordos de teletraballo asinados a título individual con cada unha das persoas traballadoras, vale? Despois, esta é a documentación, creo que non é moi difícil, o sea, para o caso das que só se subvenciona o voso posto de traballo, realmente son presentar 2 anexos, a solicitude de pagamento, a declaración de axudas, as fotos de ter exposto o cartel e a folla de recollida de datos. A maiores, para aquelas que se vos subvencionan postos por conta allea, sería presentar o anexo 9 e despois a documentación desas traballadoras, os contratos de traballo e o informe de vida laboral da empresa, vale? Agora quería pasar a comentar un pouquiño as obrigas. O tema do anticipo, porque, claro, eso, que dámolo a veces por presuposto, non todo o mundo ten tan claro. Tamén, que se me esquecía. A ver, os anexos que se presenten, téndelos que asinar antes de subilos á sede electrónica da Xunta, vale? Teñen que estar ben asinados, podelos asinar mediante certificado digital ou á man e despois escanealos, pero antes de subilos, de anexalos á sede electrónica, teñen que estar previamente asinados, vale? Non se asinan na sede electrónica. Eso, que no caso de que falte algún documento ou que estea mal cuberto o anexo, pois xa vos facemos un requerimento de documentación, vale? Con respecto ao anticipo, espera. Claro, porque xa se falou anteriormente de que algunha xente solicitaba o anticipo sin renunciar á axuda de autónomos, por exemplo. Claro, eso, que podedes solicitar o anticipo da axuda. Pero, insisto, para aquelas que a concesión do EMEGA está condicionada a que presenten, a que acrediten que teñen renunciado xa a axuda incompatible, non podemos tramitar o anticipo mentre non chegue esa acreditación de ter renunciado, vale? Esas axudas incompatibles, vale? Bueno, que se queren solicitar ese anticipo é un 80%. Sí, eso, é o anexo 7, insisto, ten que asinarse antes de subilo á sede, presentar o anexo 7 no que ten 2 apartados, un dicindo que aceptades a subvención e outra que solicitades o anticipo, vale? Entón, o anticipo é do 80% do importe concedido. Agás para aquelas no que o importe concedido excede dos 18.000, que aí calcúlase o 80% de 18.000 e o 10% do importe que excede dos 18.000. É un pouco lioso, pero é fácil. Casi todas levades o 80%, vale? Claro, pero se xa piden o anticipo xa poden ter o ingreso ahora en breve, non? A ver, tamén, leva unha tramitación, non só pola nosa parte. Todos os pagos que se realizan desde a Xunta de Galicia teñen que pasar polo trámite da fiscalización. Iso fai unha intervención delegada, entón os pagos, as propostas de pago que nos facemos teñen que ir á intervención delegada, ela fiscaliza, obviamente hai un prazo na intervención, botan uns días, digamos, claro. E despois é o Tesouro da Comunidade Autónoma a que realiza o pago. Obviamente, pedindo agora o anticipo, antes de fin de ano, eu creo que xa estaría ingresado, vale? Porque leva unha tramitación, non é dar a orden desde un móvil. Bueno, eu penso que estes anexos quedaron máis ou menos claros, non? Estes anexos que repasábamos ahora, que eran estes que temos aquí na pantalla, están todos. Bueno, e agora un pouco as obrigas tamén hai que... Sí, a ver, as obrigas así máis fundamentais, que tendes que manter o emprego e a actividade durante un período de 18 meses.
calquera cambio que se produza na empresa, pois baixa na actividade, pois cambio nas traballadoras subvencionadas, eso tendelo que comunicar e comunicalo canto antes, ademais, vale? E como se comunica? Por sede electrónica? Sede electrónica, Sempre todo. sede electrónica. Non vale mandar un correo. Ou se non, non. A Ten que ser, promoción, tal. podedes chamar por teléfono antes, se queredes, comentar o caso, e xa vos dicimos, bueno, pois tens que presentar isto, xa vos diremos a documentación que tendes que presentar, pero téndelo que comunicar, vale? Despois, durante o período de permanencia dos 18 meses, pois no primeiro trimestre de cada ano, o sea, para o ano que ven, no primeiro trimestre do 24, tendes que presentar o informe de vida laboral voso, e no caso de ter traballadoras por conta allea subvencionadas, tamén o informe de vida laboral da empresa, vale? Para nos facer, a relación que imos a ter con vos non se acaba o día que se realiza o pago da axuda, senón que é unha relación de 18 meses. Nese tempo temos que estar en contacto, tanto, o sea, vos tendes que presentar documentación, Nos, no caso de que non a presentedes, pois mandábamos vos un correo electrónico recordándovos esa obriga de ter que presentar a documentación no primeiro trimestre de cada ano ou ao final do período de permanencia, que tamén teredes que presentar outra vez o informe de vida laboral voso, o informe de vida laboral da empresa no caso de que haxa traballadoras por conta allea subvencionadas, e despois ao fin dos 18 meses, aí é cando teredes que presentar a maiores as follas de indicadores de resultado inmediato de vosas e das traballadoras por conta allea tamén, vale? Toda esta con documentación, Rosana, ao igual co cartel, poden a descargar na página web da Secretaría Xeral da Igualdade. Que buscan igualdade... Si, poñedes en Google Mulleres en Galicia, o primeiro resultado é a página web da Secretaría Xeral da Igualdade. Entón, despois ali hai unha pestaniña que pon axudas, pinchades aí, e xa está, o programa Emega está na primeira páxina, buscades o programa Emega, pinchades e aí xa tendes toda a documentación Entón, metemos nun buscador Mulleres en Galicia, vamos dentro da Secretaría Xeral de Igualdade a axudas, buscamos dentro das axudas que polo medio está Emega, emprendedoras, e aí xa vedes as axudas do programa Emega, entrades aí e aí xa tendes tanto o modelo de cartel como os modelos das follas individualizadas de recollida de datos como as follas de indicadores de resultado, vale? E tamén tendes a resolución de concesión, a resolución de convocatoria, tendes aí toda a documentación relacionada co programa Emega deste ano. Bueno, ainda así voulle deixar os meus datos aí que xa os teñen, o teléfono e o correo electrónico, porque lle podo mandar, se queren, o enlace a cada unha de vos que o necesitedes. Bueno, e algunha cousiña máis desta primeira parte, porque me dá que o chat xa está fervendo, non, Laura? Sí. Pois empezamos cas preguntas. Pois o mellor xa podemos empezar cas preguntas. Deixamos xa esta presentación. Laura, pois tes a palabra para ir trasladándonos as preguntas que van facendo todas estas emprendedoras. Non vos cortedes en facer preguntas, inda que vos parezcan preguntas tontas, porque ninguna pregunta é tonta, porque o peor é quedar ca dúbida e non ter presentada ben a documentación, non? E se trata diso, xe, de axudar, de acompañar. Vale, pois a primeira pregunta que temos polo chat sería con que procedimento presentamos o anexo 7, o de aceptamento e pago de anticipo? Non ten maior importancia no que pinchedes aí, pode ser como documentación, achega documentación xustificativa, non ten maior importancia, vale? O importante é que veña ben cuberto o anexo, que veña ben firmado, pero non a acción que lle dea. Vale. O modelo de cartel hai que telo visible antes de que se faga efectivo o ingreso do incentivo? E se non dispós de espacio físico, tes que colocalo nun lugar visible da web, por exemplo? Eso, sí, importante que me esquecía. A ver, se non tendes un espacio físico para poñer o cartel, pois o Regulamento Europeo di tamén que se tendes páxina web, que tendes que facer mención a que a vosa iniciativa empresarial está subvencionada pola Unión Europea. Eu recomendaría, porque creo que é o máis fácil, que poñades na páxina web o cartel directamente, así xa non tendes que facer mención,
vale, poñelo abaixo, Moitas emegas de outras edicións que si teñen- poñen directamente o que teñen- cartel, entón xa se acredita o cumprimento, vale? Pero se teñen redes sociais... E redes sociais tamén, agora para este novo programa operativo do Fondo Social Europeo Plus, xa ven recollida expresamente que no caso de ter redes sociais tamén hai que facer mención ao financiamento público ao financiamento por parte da Unión Europea. Entón tamén a miña recomendación é que poñades un post ou que sexa, e que poñades a fotito do cartel, poñer, pois, acabo de enterarme de que son beneficiaria do programa Mega ou algo, no Instagram, no Facebook, así, esa está, vale. Esa está. Pero que é posible poñelo, porque van a empezar as preguntas así, como fago no Twitter, como fago no Instagram, claro, pero é posible poñelo, eu non Según sei se poñen outras exactamente. imágenes... Efectivamente, supoño que será sacar unha fotito ao cartel ou algo así e subila, non o sei. Hai que comunicar que é Pero- beneficiaria. E se trata de que teñen que comunicar de que Sí. son beneficiarias destas axudas. Entón, páxina web é obrigatorio e no caso das redes sociais xa vos digo tamén, entón facede unha mención a que sodes beneficiarias do programa Mega e eu xa vos digo tamén, eso, poñer unha fotito do cartel e xa se cumpriría con esa obriga, vale? Vale, temos outra pregunta que di: as miñas traballadoras queren saber a que lles vincula a súa asinatura. A súa asinatura? Cando firman o... Cando asinan que documento? As follas de indicadores as follas de recollida de datos ou Será o plan de... A ver, as follas de indicadores só é para efectos estadísticos da Unión Europea, para saber efectivamente que os seus fondos chegan a persoas concretas e cales son os efectos deses fondos, o sea, pois, imagínate, non tiña recollida de datos, pois non tiña emprego, e aos 18 meses cubres os indicadores de resultado inmediato, pois obtive un emprego. Iso é o que quere ver a Unión Europea, de que os seus fondos chegan a persoas e que efectos ten eses fondos sobre as persoas. Pero xa vos digo, só é para no caso da folla dos indicadores, tanto de recollida de datos como os de resultado, vale? Só é para efectos estadísticos, non é para outra cousa, vale? Despois, outra documentación que teñen que asinar no caso de que sexa así serían os acordos de conciliación e os acordos de teletraballo, pero aí é unha firma que vincula a empresa, o sea, se a traballadora e a empresaria asinan un acordo de conciliación, é un acordo que as vincula as dúas, o sea, é de obrigado cumprimento para as dúas, e os acordos de teletraballo igual, vale. Outra pregunta, cando chega a fase de justificación de facturas? As facturas de 1 de agosto de 2022 a 17 de novembro de 2023 teñen que sumar o importe da axuda? Non. Vamos a empezar. Primeiro, non tendes que presentar facturas. Vale? A ver, as beneficiarias da liña activa sodes beneficiarias porque presentástedes na fase de solicitude un proxecto de reactivación ou de mellora da empresa, vale? Pois cambiaime de local, quero cambiar a iluminación, quero cambiar o mobiliario, estou poñendo exemplos, vale? Entón, ese proxecto de reactivación téndelo que levar a cabo, senón estaría desfalseando as condicións da axuda, vale? Entón, tendes que levar a cabo ese proxecto de reactivación. Ben é certo que vos agora na fase de xustificación non tendes que presentar esas facturas, pero esas facturas teñen que existir, porque as auditorías que vos vayan, no caso de que vos vayan a facer unha auditoría ao vosso propio negocio, van a querer ver onde está o proxecto de reactivación. Pero teñen que facer ahora automáticamente, teñen un prazo. A ver, non hai un prazo establecido. Vale, non o tendes que ter realizado a 17 de novembro, nin pagado a 17 de novembro, porque é prácticamente inviable. Hai obras que non se poden realizar dun día para outro, pero se non empezastedes co proxecto de reactivación que dixestedes que ibades a facer, tendes que empezar xa, vale? No caso de que vos vai a unha auditoría, ver que ao mellor non o tendes finalizado ese proxecto de reactivación nese momento, pero ver
ter acreditación documental de que pedistedes unha licencia de obras, de que tendes un orzamento dunha empresa que está en marcha. Que está en marcha. Téndelo que facer, vale? O proxecto de reactivación. Non hai un prazo, porque a subvención EMEGA non é unha subvención para pagar, non está destinada, que a podedes destinar, pero a súa finalidade non é pagar ese proxecto de reactivación. O programa EMEGA o que subvenciona son postos de traballo e o mantemento deses postos de traballo durante 18 meses, vale? Pero ben é certo que para ser beneficiaria da liña activa tiñedes que ter presentado un proxecto de reactivación ou de mellora da vosa empresa e ese proxecto tense que levar a cabo, vale? Non vos agobiedes agora pensando que a 17 de novembro tendes que ter realizado e pagado ese proxecto de reactivación, pero sí os tendes que facer, vale? Que quede claro. Pero, Rosana, isto non teñen que facer unha xustificación económica. Non tendes que presentar as facturas, vale? Se as queredes presentar, presentadias, vale? As que teñades. E, desde logo, o proxecto de reactivación non vale que se fixera no ano 21, eso xa establecía a convocatoria, senón que se tomaba como data de partida o 1 de agosto do ano 22, vale? Te pregunta, hai que presentar o anexo 3 IBIS se se trata dunha sociedade limitada unipersonal? Non. Nas sociedades limitadas só tendes que presentar o anexo 3 a nome da sociedade, vale? O anexo 3 bis só é para as sociedades civís, comunidades de bens e entidades en personalidade xurídica. Vale. Unha persoa ha solicitado o paro, é compatible con esta axuda EMEGA? A capitalización sí, é compatible, non é unha subvención ou da capitalización do paro, vale? Vale, se non solicitamos agora mesmo o anticipo, canto tempo podería tardar en que se nos ingrese o importe? Pois non sabemos, porque, a ver, agora mesmo estes días, como comprenderedes, estamos recibindo moitísimas solicitudes de anticipo, de aceptación da subvención. Hai xente xa que está presentando documentación xustificativa xa completa, entón non sabemos, sodes 362 beneficiarias, que non che podo dicir, a nos gustaríanos poder ter liquidado, o sea, pagadas todas as axudas daqui a final de ano, pero non creo que sexa posible, vale? Entón non sei. Tamén depende un pouco de vos, de se presentades ben a documentación como corresponde, se non se vos hai que facer un requerimento, porque así vamos alongando os prazos, digamos. A ver, con respecto aos pagamentos dos anticipos, está claro que dende a nosa parte vamos a facer todo o posible para priorizalos, incluso para que cando cheguen a intervención delegada se fiscalicen canto antes e, bueno, logo no Tesouro seguramente se lle dará alguna prioridade. Estamos pensando, como decía Rosana, que oxalá que se poidan liquidar e facer os pagamentos dende logo que este ano 2023. Pero, insistimos, é a nosa pretensión, o noso traballo, o noso esforzo e depende moito de que se presente a documentación da forma máis correcta dende o principio e cando se vos require para que presentedes alguna subsanación, alguna emenda, que se xa, bueno, canto antes, porque ata que non estea toda a documentación completa non se pode facer esa documentación cara a que vos recibades ese ingreso, vale? Pero cal sería o motivo para que unha emprendedora non pedir ese anticipo? Pois non o sei. Claro, digo que o ideal sería que... O mellor, a ver, pode pasar que o mellor poño un exemplo, que o mellor se comprometeu a xustificar 2 ou 3 postos de traballo por conta allea, agora vese que non vai a poder xustificar esos postos, entón é mellor non solicitar o anticipo porque é peor ter que devolvelo despois. A eso quería ir unha pregunta, claro. Entón, por eso comentaba antes que todos estes cambios que vedes que non ides a poder xustificar o que aparece na resolución, o que vos dixestedes na fase de solicitude, é mellor que o comuniquedes canto antes para poder saber
canto antes, pois mira, pois nas condicións nas que vou a xustificar, si sigo sendo beneficiaria do programa Mega ou perdo a axuda. Por iso é importante que o vexades agora. Como todas aquelas que estades condicionadas a devolver as axudas incompatibles, se vedes que non podedes devolver esas axudas, pois é mellor que renunciades ao Mega, porque ademais quedaron 460 e pico, creo. 404. Ou 400, bueno, máis de 400 persoas quedaron en lista de espera. Si vedes que non ides a poder cumplir as condicións da axuda Mega, é mellor que renunciedes, porque así nos ese crédito, ese diñeiro, podémoslo destinar á xente que quedou en lista de espera, vale? Que tamén... Devolver sempre despois... E devolver despois é duro. Sí, esa é a realidade. Unha vez de voltas as subvencións que non son compatibles, hai que poñelas igual no anexo número 3? Podedes poñelas no anexo do 3 e poñer de volta, ou senón, si xa nos acreditades a nós que atendes xa a renuncia, que tendes a renuncia feita, que tendes reintegrado, se queredes xa non a poñedes no anexo 3, pero tendesnos que acreditar a renuncia, vale? E a devolución deses fondos. No artigo 23.2 especifica que teñen que manter o plan de igualdade. E a pregunta é, isto é para todas as promotoras ou para empresas de máis de 50 traballadoras, como marca a lei? Non, eso é para as beneficiarias da liña Concilia, acordo de conciliación. A ver, o acordo... Non, a ver, esa modalidade ten como dous supostos, o acordo de conciliación ou ter un plan de igualdade vixente. Non subvencionamos, este ano non hai ningunha das beneficiarias da liña Concilia que teña un plan de igualdade, que non presentou un plan de igualdade, senón presentou un acordo de conciliación, vale? É só para aquelas beneficiarias da liña Concilia, acordo de conciliación, vale? As follas de indicadores hai que presentalas dentro duns meses ou agora mesmo? Agora, na fase de xustificación, tendes que presentar a folla individualizada de recollida de datos. E despois, ao remate do fin do período de permanencia dos 18 meses, tendes que presentar a folla de indicadores de resultado inmediato. Vale. E que documentación hai que aportar unha vez devoltas esas subvencións incompatibles? Solo o xustificante bancario? Tendes que presentar o xustificante bancario e tendes que presentar o formulario ou o escrito presentado ante ese órgano no que renunciades e o xustificante do rexistro. Normalmente, supoño que todos presentades a través da sede electrónica, entón, o que nos tendes que presentar é o formulario que cubriste desde de existencia e renuncia e o xustificante bancario, vale? E ao solicitar un novo servizo ou produto, como se xustifica? Hai que facer unha inversión obligatoria? Non tendes que facer unha inversión obrigatoria, pero ese produto, se no proxecto de reactivación decides que ibades a sacar un novo produto, un novo servizo, tendelo que levar a cabo. Ten que ser unha realidade. Ten que ser unha realidade, senón estaríades falseando. Claro, o prazo a mellor non é que ora... O prazo non se vos establece un prazo exhaustivo, pero que non podedes facer é dicir que ibades a facer unha cousa, levades unha axuda porque decides que ides a facer esa cousa e despois non facela, porque estaríades falseando a axuda. O que podo... A folla individualizada de recollida de datos contéstase con datos anteriores a darse de alta como autónoma? A ver, na folla de individualizada de recollida de datos, no caso da liña Emprende, si contestades a todas as promotoras, ademais, todas as promotoras da liña Emprende e da liña ITEF, que tamén son novos emprendementos, aí todas na pregunta a de se tiña vostede emprego, aí tendes que marcar non, porque o requisito para ser beneficiaria da liña Emprende é precisamente ter un mes sin ocupación previo, vale? Entón, nas Emprende promotoras, estou falando, promotoras da liña Emprende de ITEF, na pregunta, tiña vostede un emprego, aquí tendes que responder non, porque antes de darvos de alta no réxime especial de autónomos, estabades desempregadas, vale?
No caso das traballadoras por conta allea, pois eso haberá que ver a situación concreta de cada unha, vale? Si pasou dunha empresa e ao día seguinte pasou á vosa, ou tamén si estivo días ou semanas sin emprego, vale? No caso da liña activa, as promotoras e as traballadoras por conta allea que xa estaban contratadas na empresa, na pregunta, tiña vostede un emprego, aí tendes que responder sí, vale? Porque aquí digamos que a pregunta ten que estar, é que claro, non se adapta moi ben. A pregunta aquí está referida a cando entrades no programa EMEGA. Vale, entón, cando entrades no programa EMEGA, o sea, o martes pasado que saiu publicada a resolución, vos xa tiña desemprego, porque o requisito da liña activa é xa ter unha actividade mínima de 3 anos. Entón, as promotoras da liña activa tendes que responder si xa tiña un emprego. Se xa tiñades traballadoras, as traballadoras que imputedes ao EMEGA xa estaban contratadas na empresa antes do día 7 de novembro, tamén teñen que responder sí. Se contratades traballadoras despois do 7 de novembro, pois aí haberá que ver a situación desa persoa. Sí, pode ser sí ou pode ser no. Vale. Con respecto á obriga de publicidade na páxina web, hai que crear unha páxina ou entrada con descripción sobre a subvención ou é suficiente añadir o logo no footer da páxina? Ten que ser na páxina de inicio, podedelo poñer abaixo e non é só poñer o logo. O sea, non é só poñer o logo da Unión Europea, non, porque a normativa di que tendes que facer referencia non só co logo, sino con un texto a que está cofinanciado, non sei que, non sei canto. Por eso vos dicía eu que era moito mellor que puxerades directamente o cartel abaixo e xa se dá por cumplido con todos os requisitos que exixe a Unión Europea, vale? Pódese utilizar a subvención para cancelar un préstamo da actividade anterior á concesión da subvención? Un préstamo, pero un préstamo vinculado á actividade da empresa. O sea, a axuda ten que estar, podedela destinar á empresa, vale? Ten que ser unha activa, entonces, isto. No, antes á concesión, di, o préstamo. Claro, pero dice unha empresa que, claro, Cancelar a actividade... Da actividade anterior. Da actividade anterior. Exacto. Da actividade anterior á concesión da subvención. claro, imagínate un emprende Non que antes entendo. tuvo outra... Eso No. No. Si un emprende que antes tuvo outra actividade e ten un préstamo, Non sei, non entendo moi ben a pregunta, pero eu xa vos digo, Outra a axuda cosa- EMEGA está destinada á empresa. Podedes pagar salarios, a vosa cota de autónomos, mercancía, arreglar o... Si é unha activa e ten un préstamo por actividade anterior, pero claro, No, pediu pero axuda ten que estar vinculada á actividade que se está subvencionando. Claro. A axuda vai destinada á actividade que se está subvencionando. Vale. Como sabemos se podemos asumir un gasto co EMEGA? Por exemplo, a compra dun coche se dou clases particulares a domicilio no rural. Ese coche entra dentro dos criterios para a Facenda de vinculado á actividade? Si ese podes acreditarlle a Facenda, porque creo que hai que acreditar, non? Si a Facenda considera que ese coche está nunha parte vinculado á actividade que desenvolves, pois sí, si a Facenda considera que sí, pero eu creo que che vai a ser un pouco complicado vincular ese coche á actividade, segundo os criterios de Facenda. Porque Consultou ben antes de facelo, vale? Dice que vai dar clases particulares por rural. É un vehículo... Sí, pero eso é vehículo, teno que acreditar, eu creo que para Facenda todo Sí, eso sí, ten sí, que vincularlo á actividade, ten que ser válido para Facenda. Si así o é para Facenda, pois para a axuda EMEGA tamén. Aí sería onde teria que poñer o cartel no vehículo? Bueno, no vehículo non, porque non é a Non, actividade, onde está a actividade onde dá clase. Se non é la onde dá clase, non sei, pois Claro, non sei se vai co ordenador portátil ou que Non sei. sexa poñer algo, vale. No caso dun local en obras, colocaríase o cartel aí ou na páxina web?
Pois mira, agora, Nos dous a ver, sitios. poñede nos dous sitios, e así xa vemos que estades en obras tamén. Claro, nos dous sitios é listo. Hai que gastar todo o importe da subvención ou pódese guardar unha parte, como por exemplo pagar soldos? Para? Pagar soldos. Mira, eso, non tendes que gastarte a axuda xa, o sea, mas, insisto, a axuda é para a empresa. Podedes pagar seguridade social, nóminas, mercadorías, o que sexa, vale? Sempre vinculado á empresa, o sea, non, vou ser un pouco bruta, pero non é para irse de vacacións nin para renovar o salón da casa, senón que é para destinada á empresa, e dentro dos gastos que teñades na vosa empresa, pois podedela destinar ao que vos mellor consideredes. Cando comeza o prazo de 18 meses? Agora ou cando nos dimos de alta no RETA? Aquí hai unha diferencia, según a liña que se vos conceda. Na liña Emprende e na liña ITEF, vale, o período de permanencia compútase, empeza a contar desde a vosa alta no RETA. Agás que teñades traballadoras por conta allea subvencionadas, que aí se vai a tomar como data de inicio a data da alta da última traballadora. No caso da liña activa, tómase o cómputo, empeza o día 7 de novembro, o día da concesión. Agás tamén, no caso de que do día 7 ao 17 de novembro realicedes algunha contratación ás que vos comprometechedes. Entón, vais, no caso de que teñades que realizar unha contratación, porque así vos comprometechedes, o que imos a tomar como referencia, como data de referencia, é a data de alta desa traballadora, vale? Pero no caso de empresas nos que se subvencionan simplemente os vosos postos de traballo, pois na liña Emprende e ITEF tómase como referencia a data de alta no RETA ou na mutualidade do colexio profesional. E nas activa tómase como data de referencia o 7 de novembro, que foi o día no que se vos notificou a concesión da axuda. Na liña activa, cal é o importe das facturas que se pedirán na auditoría? Esas facturas teñen que sumar o importe do incentivo activa? Non. Vale, o proxecto de reactivación, pois, ten un custo que nin se preguntou na fase de solicitude que custo tiña, vale? Entón, o importante non é o custo que teña, vale? Senón que efectivamente se realice, vale? Non tendes que investir por o importe da axuda, vale? Non, tendes que facer o que dixestedes que ibades a facer. Nuns casos terá un custo inferior á axuda, en outros casos terán un coste superior á axuda. Pero, insisto, a axuda vai destinada ao compromiso de creación e mantemento de postos de traballo, vale? Para aportar a documentación no primeiro trimestre de 2024 e 2025, que sucede se non nos damos conta de que pasan esos 3 meses? Mandamos un correo electrónico recordándovos que tendes que presentar esa documentación, vale? A axuda ao emprendemento TR 880A é compatible con Emega? É que non me sei os códigos de procedimento de todas as axudas. É que non sei se subvenciona investimentos, é compatible. Se subvencionan postos de traballo, é incompatible. Calquera axuda que subvencione postos de traballo ou gastos salariais é incompatible coa Emega. Todas aquelas que subvencionan investimentos ou gastos correntes, como hai agora de impacto autónomo para axudar un pouco co tema do incremento dos consumos da luz, do precio do consumo da luz e todo eso é compatible. O que é incompatible é calquera axuda que subvencione postos de traballo. Na liña Emprende, se desde o momento da presentación da solicitude hasta agora ha habido algún cambio estilo abandono de local comercial ou algún servicio, debese notificar e como se fai? Todos os cambios que se produzan na empresa tendelos que comunicar durante este período de 18 meses, máxime cando xa non está deslocalizadas no sitio no que nos consta. O sea, entón, facedes un escrito, con facer un escrito asinado e subilo á sede electrónica, pois xa está, vale?
Unha persoa beneficiaria da axuda EMEGA Línea Emprende pode compatibilizalo cun contrato por conta xea? Bueno, as bases reguladoras do programa EMEGA establecen que obriga, é requisito e condición que as promotoras estean vinculadas á empresa, á súa iniciativa empresarial e desenvolvan a súa actividade profesional nela. Entón, hai que ver as características dese contrato por conta allea, porque se é un contrato a xornada completa na que 8 horas diarias está dedicada a outra empresa, non entendo moi ben como pode dedicarse á súa tamén ao mesmo tempo. Entón, iso mellor que o vexamos, que o falemos, o sea, que nos chamen e falamos do caso particular, vale? Os anexos mencionados, 8, 3, encóntranse na páxina web da Secretaría de Igualdade? Están na sede electrónica. Dentro do procedimento EMEGA tendes ali os anexos disponibles, vale? Na sede electrónica da Xunta de Galicia. No procedimento é 429A, que é o código do procedimento, todas vos sabedes. Vale, a seguinte pregunta é se mandarán email recordatorios da documentación a presentar dentro do primeiro trimestre de cada ano. Normalmente, si mandanse os correos electrónicos. Esa é outra cuestión tamén. Os datos tanto de teléfono, localización, correo electrónico, porque moitas das solicitudes veñen cubertas nos que o único teléfono ou o único correo electrónico que temos é o dunha xestoría. Hai casos nos que despois abandonades esa xestoría e vos perdemos a pista. Vale, entón, calquera cambio a eso de correo electrónico ou teléfono é conveniente que o comuniquedes, vale? Para nós ter os datos actualizados e poder poñernos en contacto con vos. Sabemos en que mes se van enviar esos recordatorios? Pois normalmente estamos enviando como a convocatoria pon no primeiro trimestre, pois sobre principios do mes de marzo estamos enviando, vale? As follas de indicadores hai que presentalas dentro duns meses ou agora? A folla, a ver, é que hai dous tipos de indicadores. Hai os de realización, que son os que están recollidos na folla individualizada de recollida de datos, e esta folla individualizada e recollida de datos tendela que presentar agora na fase de xustificación, vale? Antes do 17 de novembro. E, cando pasen os 18 meses do período de permanencia, aí tendes que presentar a folla de indicadores de resultado inmediato. Non hai máis. Moi ben. Bueno, pois parece que vamos ben de tempo e podemos acabar un pouquiño antes. De todas formas, intentaremos que quede está grabado, isto queda, esta canle de YouTube e este evento que está ocurrindo, que está transcurrindo agora en tempo real o día 9, pois quedará grabado para que o repasedes ata o día 17, pois aínda así tamén estades a disposición, verdad? Aquí na Secretaría Xeral de Igualdade. Bueno, realmente é un luxo que dedes resposta a todas as emprendedoras, pero si o tema dos contactos, dos correos é importante porque nós tamén estivemos enviando este enlace para que se conectaran hoxe pois as 362 beneficiarias e moitos veñen de volta ou dan problemas e a comunicación é moi importante. Bueno, xa hai unha pregunta máis? Bueno, pois mira que ben. No anexo 3, en relación coas axudas de minimis, hai que recoller calquera axuda de minimis ou solas relacionadas con subvencións relativas á contratación e mantemento de persoal? Aí deberían poñerse todas as de axudas de minimis, porque recordade que as axudas de minimis, unha das cousas que ten é que non podedes ser beneficiarias no conxunto de todas as axudas que recibades, non podedes superar en 3 anos 200.000 euros, que é moi difícil chegar a ese importe, pero deberíades reflectir todas as axudas de minimis que se vos conceden. E nos aí, estando ben cuberto o código de procedimento e todo eso, nós xa vemos cales son compatibles ou incompatibles coa EMEGA, vale? Bueno, pois se non hai máis preguntas, e agora para rematar, bueno, sabemos que todas vos estades nos vosos postos de traballo, nas vosas empresas, estades moitas de vos iniciando o voso emprendemento e quitarlle este tempo á actividade emprendedora, pois é importante,
pero penso que por unha boa causa. Sodes beneficiarias, parabéns, e tamén agradecer de novo á Secretaría Xeral de Igualdade que teña esta deferencia e esta actividade para que toda a documentación se presente da forma axeitada e, bueno, pois todo este procedimento funcione de forma correcta. Isto é moi importante e penso que é un luxo formar parte deste movimento EMEGA. Pois a ver se nos podemos ver presencialmente en breve. A súa directora fai anos pensou en encontros EMEGA de facer en decembro, pois que nos encontráramos presencialmente en Santiago, que compartíramos, que nos conocéramos, que poderades expoñer as vosas actividades emprendedoras. Esa é unha iniciativa moi interesante, porque hoxe falarlle aí a unha cámara, verdad, Rosana, verdad, Aurora, é moi duro, incluso difícil para as que non somos de comunicación, intentamos facelo de mellor forma posible, pero sí que atoparnos presencialmente pois dá valor e patecer esa rede da que falaba a Secretaria Xeral de Igualdade na inauguración. Bueno, eu para rematar, e xa que vamos moi ben de tempo, sempre damos así unha pequena actividade formativa, bueno, entre comillas, tampouco ben hoxe o caso dar ninguna lección magistral, pero sí que quería, bueno, se me permiten as compañeras da Secretaría Xeral de Igualdade, por falar do que poñemos aí, se é posible emprender e ter unha boa calidade de vida, se é compatible todo o mundo empresarial, tal como estamos observando que está ocorrendo o emprendemento, os modelos de emprendemento que estamos vendo. Nos traballamos na universidade en un entorno de emprendemento de base tecnolóxica, as famosas esas startups, o que estamos observando e o que nos está demandando sobre todo a xente máis nova que nos pode dar leccións sabias en moitos aspectos. Bueno, eu formo parte dun grupo de economistas feministas dentro da Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais, pero é un movimento que xa leva moitos anos funcionando e, de feito, a base está nos anos 70 e moitas mulleres que daquela, feministas, pois definiron que a economía teñen que ser procesos que sosteñan a vida, que está ben a finalidade económica e a viabilidade porque estamos montando empresas e, ao fin e ao cabo, temos que ter unha viabilidade económica. Estamos traballando para vivir, estades montando as vosas empresas para ter un sustento de vida. Pero realmente esa palabra sostenibilidade, aparte que ahora está tan de moda nos ODS, que parece que é unha novedade, pois non é tal, porque xa desde o feminismo vimos moitos anos falando deso, de conxunto de procesos que sosteñen a vida. Bueno, como economistas, pois podemos imaginar un iceberg, que realmente parte desta teoría de economía feminista, ese iceberg, podemos así visualizalo por non poñer powerpoints nin imaxes, e ese iceberg podemos falar desde o punto de vista da economía. O iceberg é un elemento que coñecedes ben e que só se ve a parte de arriba. É como a economía, só vemos a parte de arriba. Hoxe estamos falando aquí de diñeiro, de como presentar, de empresas, de viabilidade. Estamos falando esa parte que se ve da economía, a parte visible. Cando eu estudiaba, que xa fai máis de 30 anos, porque fixemos un acto de 30 anos de licenciatura da facultade, pois nos enseñaban economía e este modelo lineal de economía, esa parte de arriba do iceberg, e nos decían entran materias primas, non? Dentro do modelo productivo, pois incluso as persoas somos recursos humanos, aí tamén entran outros elementos. A súa directora Aurora tamén estudiou na facultade, tamén lle explicaban isto, que entraban materias primas, aí se producían nas fábricas, non? E serían produtos ou servicios, porque non todo o movimento económico é de producir. Tamén pois hai temas, empresas de servicios, e seguro que moitas de vos aquí pois facedes servicios, non só produto, non? Un produto final. Bueno, iso é un modelo lineal de economía, esa está na parte de arriba do iceberg, é un modelo moi extractivo. Que nos está dicindo o mundo na actualidade, que estamos observando, que os recursos non son ilimitados. Eso xa para empezar por aí. Os recursos non son ilimitados, a naturaleza está quebrando, xa non é ilimitada, xa non podemos extraer. E desde o feminismo incluso asumimos a natureza como as mulleres, como se nos leva tratado tamén na historia da humanidade as mulleres. Extraer. E iso ten límites que rompen, que rachan. E a natureza, pois os recursos están rachando, e, bueno, vimos dunha crise COVID, que a mascarilla, pero crisis económicas,
É dicir, que isto xa é unha realidade, xa non é falar de ODS, Horizonte 2030 e de todas estas cousas que nos contan, senón que é unha realidade que observamos ao noso redor. Está quebrando a natureza e están quebrando as persoas, e persoas novas, que as consultas de psiquioloxía e psiquiatría están a tope. Entonces, ese modelo extractivo que acaba cos recursos da natureza e cos recursos humanos, hai que darlle unha volta. Se está falando moito últimamente da economía circular. É dicir, que as cousas hai que reutilizalas, esas famosas Rs. Bueno, en Galicia é un tesouro de territorio, seguro que se preguntamos nas nosas nais, aboas, no rural, na zona, saben de reutilización, sabíamos moito tamén de respeto das persoas e da natureza, e o mellor hai que recuperar algunhas desas boas tradicións e non todo a costa de todo. Bueno, esta parte de arriba do iceberg, pero é a que dá os resultados como o Produto Interior Bruto, o Produto Nacional Bruto, dá os resultados económicos. Cando consultamos as follas salmón dos periódicos de economía, porque estamos falando de empresa, de economía, salen eses datos da parte de arriba do iceberg. A contabilidade nacional nos países, bueno, pois o que produce a parte esa productiva na que estamos homes e mulleres, na parte de arriba do iceberg, pero para que se sosteña esa parte de arriba, que ao mellor é máis pequena, claro que é máis pequena que toda a parte de abaixo do iceberg, está toda unha estrutura forte que sujeta a parte de arriba, porque senón non se mantén. E esa é a parte reproductiva, a parte dos coidados. E, de feito, para que esteamos hoxe aquí, vos que estades nos vosos negocios, nós que estamos aquí, alguén nas nosas casas, ou mellor, está lle dando a maquiniña para que siga funcionando, alguén está coidando, alguén está a roupa, a nevera está con comida, chegaremos ao mediodía e hai que proverse. Esa parte importante, a parte dos coidados, e hai que ir rompendo esa liña de dividir a parte productiva da reproductiva. Pero tradicionalmente, e ben o sabedes, non estamos falando de nada novo, a parte productiva era máis masculina, a parte reproductiva cae nas mans, nas espaldas das mulleres. Isto tampouco é nada novo, e en Galicia sabemos desto moito. Tamén hai que dicir que as mulleres subimos pa parte de arriba do iceberg, sobre todo a raíz do movimento da Revolución Industrial. Bueno, non vamos a falar ahora deso, pero sí que estamos na parte productiva, faltaría máis. E moitos homes tamén baixaron pa parte reproductiva, non en igual medida, non en igual medida esa subida e esa baixada. Xa non é unha cuestión de homes e de mulleres, é unha cuestión, xa para rematar e non contar moitas cousas máis, de que o valor económico está só na parte de arriba. A parte esa de coidados, esa que sujeta a parte de arriba, non ten valor económico, non influye na contabilidade nacional, no Produto Interior Bruto, entonces non se contabiliza, non ten ese valor nin económico, nin, por tanto, valor social, non se valora, e esa mentalidade hai que rachala, porque estamos volvendo a esa parte dos recursos que son limitados e que as persoas tamén estamos quebrando, e os coidados teñen importancia, teñen moita importancia, teñen moito valor social. Pero isto xa non é un tema de mulleres e de homes, é un tema de que o iceberg se está derretindo, e xa non é unha utopía, xa é unha realidade, e a ver se con coidadiño, porque podemos facelo entre todos e todas, llevamos dando a volta con bastante coidadiño, porque está delicado, e nos merecemos unha mellor vida, e que o traballo ten que ser compatible cos coidados, e hai que romper eso do productivo e reprodutivo, e non o estamos facendo, e a xente máis nova o está demandando. Ora está moi concienciado de economía circular, de reciclado, de non todo a costa de todo, e, bueno, tamén pode ser unha moda do sistema capitalista tan agresivo que acaba con todo isto, que non é tan voraz que nunca se enche. Entonces, necesitamos un mundo mellor, e vos estades ao frente dos vosos negocios, e eso de traballar 24 horas ao día, 7 días a semana, seguro que sabedes deso, pero eso ten que ser compatible coa vida, ten que ser compatible, e pasa na administración tamén. Miro para as compañeiras e seguro que tamén están apretadas, bueno, pois parece que vamos como nunha roda a tal velocidade, e realmente é mellor, facemos moitas cousas, estamos hipercomunicadas, contestamos whatsapps, correos, e realmente estamos facendo un mundo mellor para quen ven detrás, que nos lo está demandando a gritos.
É dicir, que esta é a reflexión. Ao fin e ao cabo, somos dependentes unhas persoas das outras. Esa carreira individualista e esas frases bonitas de Tazas, que, bueno, está ben para animarse, pero eso non é... Somos dependentes, temos que formar comunidade, axudarnos unhas ás outras. Eu eso aprendino das emegas, teño que dicilo. Aprendino porque, bueno, pois, algunhas mulleres emegas de iniciativa propia, por iniciativa propia, se xuntaron e fan un club que é Amigas Emegas. Bueno, pois será mellor ou peor acertado, pero é para tecer esa rede. E se encontran, que teñen tamén con quen compartir esa que somos dependentes unhas de outras e que aquí neste grupo Emega, pois eso se percibe e se aprende. E da universidade aprendemos. E somos ecodependentes, tamén dependemos da natureza. Non vale que creades as empresas a costa de todo, contaminar, explotar as persoas que traballan con vos. Eso non vale. Ten que ser posible ter unha empresa sostible en todos os sentidos da palabra, con que as persoas traballen con unha dignidade e cunha ética e cuns principios que eu tamén aprendín aquí cas compañeiras da Secretaría Xeral de Igualdade, por esa dedicación e este esforzo, porque ven desa forma de facer economía e de facer empresa. Entonces ten que ser viable. E todas nós temos a nosa cuota de responsabilidade. Non é só que as grandes corporacións ou que o Fondo Social Europeo nos obrigue, nos mande os plans de igualdade. Cada unha de nós temos a nosa cuota de responsabilidade e a ver se así entre unhas e outras, aínda que son moito eslogan, pero xa non queda tempo para facelo tan mal como levamos feito hasta agora. Porque non podemos seguir así. Entonces ten que ser compatible emprender e ter calidade de vida. Que non ten visto a xente traballando e temblando porque se chama, porque se enferma un neno ou nena e ten que salir á escola, á guardería, ou unha persona maior se enferma. Dices, por Dios, que todo funcione, que todo funcione. Isto non pode ser. Hai que vivir, hai que ter viabilidade económica, as empresas teñen que ser rentables e internacionalizarse, bueno, todo sin límites, porque as mulleres tampouco temos por que poñernos límites, pero o emprendemento ten que ser compatible coa calidade de vida. E, bueno, pois a ver se o acadamos, que non sei se será posible, pero xa non lo están demandando as que tedes na casiñas máis pequenas e os pequenos, e vos lo están dicindo as persoas maiores tamén que tedes nas vosas casas. Moitas gracias, e doulle a palabra a Aurora Patiño para que peche, se parece ben, Aurora, este evento informativo, que, bueno, lle darlle a gracia a Rosana, porque realmente na que cargamos todo o evento, que respondeu moi ben as vosas preguntas e que seguimos aquí para seguir respondendo. Gracias, Aurora. Pois nada, xa para rematar, sí que volvo a dar as grazas, de verdade, as persoas que están aquí, especialmente a Rosana, especialmente a Eva, tamén a compañeira e o compañeiro que nos están axudando para que nos podades escoitar e nos podades ver hoxe en día. E é certo que comentábamos dende o principio que se trata de unha subvención que crea riqueza, pero que, sobre todo, crea un proxecto de vida e que para nós a economía circular e a responsabilidade e a sostibilidade sobre todo está no crecemento persoal de cada persoa e da súa familia, das múltiples formas de familia. Por eso comentábamos ao principio que dende a Xunta de Galiza como Servizo Público, dende a Secretaría Xeral de Igualdade e outras consellerías tamén, o que se está poñendo foco tamén no ámbito da conciliación para que os coidados no seu conxunto, todo o que é a dignificación dos coidados, tanto vos, moitas de vos, algunas sí que estades emprendendo no ámbito dos coidados. É un momento moi especial porque hai cada vez unha poboación máis envellecida que vai precisar nun futuro dos nosos coidados. Tamén hai que potenciar e valorar aos menores, aos fillos e as fillas e coidalos durante moito tempo, e queremos que se poida desenvolver un proxecto de vida en Galicia coas mellores oportunidades. Entón, hoxe non é máis que estar aquí achegando un graniño de arena máis. Creemos que co Emega podemos propiciar ou axudar ou fomentar ou dar un chanzo adiante neste novo proxecto de vida, sobre todo de cara a unha mellora
de igualdade entre homes e mulleres, pero sobre todo de todos e todas as galegas e galegos. E eu creo que todo o que comentaba Eva agora é un pouco a pretensión, e o que se fixo dende fai anos tamén na Secretaría Xeral de Igualdade é darlle vida ao EMEGA, esa vida que é, sobre todo, unha subvención, un procedimento administrativo, unha axuda económica, sí, e aí queremos mellorar cada ano na parte técnica, na parte administrativa. Temos unha persoa e o seu compañeiro que coñecen 100% cada detalle, sí, pero ademais queremos facer algo que tamén sexa humano, que esteamos máis ou menos preto de vos, que facemos este acto que hoxe comeza a titorización que leva a cabo e que protagoniza Eva López Barrio e o seu equipo, que van a estar aí para que todas as dúbidas que teñades, as ideas que vos poidan xurdir, as suxestións, as consultas, vos van poder tamén axudar, e que temos isto que comentamos que é un acto de encontro. Estámoslo facendo unha vez ao ano, oxalá que nun futuro poidamos facelo máis veces ao ano, porque non sempre no mes de decembro son momentos vos e algunhas de vos non podedes achegar, pero o que queremos é que ademais do que é a propia subvención, que é importantísima para nós, polo menos para a Xunta de Galicia, é moi importante porque damos recursos públicos que proceden de todas as persoas de Galicia para chegar ao emprendemento femenino, que teñamos tamén esta parte humana, este acompañamento tan ben levado por parte do equipo de Women Emprende de Eva López Barrio, estes encontros e un pouco esta sostibilidade. Eu creo que con esta programa EMEGA estamos intentando mellorar cada ano e oxalá que bueno, temos moitos defectos aínda, moitas cousas que superar, pero polo menos a pretensión é tamén escoitarvos a vos cando chamades e facedes preguntas. Ás veces nos queda aí unha luz e dicimos como podemos mellorar este caso para o ano seguinte, e imos incorporando pequenos cambios. Entón, bueno, se trata de darvos as grazas a todas, ao equipo e nada, comeza hoxe a titorización e comeza hoxe eses 18 meses de permanencia, pois algún caso como as da liña activa comenzou o día 7 de novembro, noutros casos empezará en breve porque vai a ser xusto o momento no que esteades xa dadas de alta na reta ou as persoas traballadoras que contratedes, pero que saibades que é moi importante que son 18 meses de permanencia nos que tamén podedes contar con nós. Como dicíamos, cada ano tedes que, no primeiro trimestre, contarnos e acreditarnos que seguides aí e que é moi importante esa labor que se fai no equipo de Rosana e José Manuel, porque vos van a estar pedindo, vos van a mandar correos. Non se acaba hoxe. Durante 18 meses imos a estar xuntos e xuntas da man, e logo tamén máis tempo a través destas esta comunidade mega que estamos creando grazas a vos. Grazas por todo e oxalá que pronto nos poidamos ver. Grazas. Desculpa, Aurora, porque está chegando algunhas preguntas aquí. Sí? Me dicían que ao principio, cando Margarita Ardao falou dos polos de emprendemento, que houve aquí unha pequena confusión porque creen que nos polos se vai a repetir un pouco este evento informativo, entonces vamos a aclarar un pouquiño. Por Galicia, a Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade está creando unhos polos de apoio ao emprendemento que podedes usar, por suposto, porque van a estar repartidos por todas as comarcas. Margarita comentou que en breve se vai inaugurar o polo do Porriño, que no Porriño se vai crear un polo, e que neste mes dixo que se iba a inaugurar, que se inaugurou esta semana o de Melide, creo que foi onte, pero bueno, é diferente a este evento informativo que quedará ahora aquí grabado e que tedes que antes do 17 repasar, ver como tedes que presentar a documentación, e os polos que están por todas as comarcas, van a estar por todas as comarcas de Galicia, son lugares que vos poden dar acompañamento e asesoramento e que tedes que usar, por suposto, que é unha rede importante de apoio, nada máis.
Bueno, pues